O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Na man da eurodeputada do BNG, Ana Miranda, os patróns maiores de varias confrarías de Arousa e o alcalde de Rianxo, municipio con maior número de embarcacións xeiteiras, expuxeron en Bruselas os seus argumentos en defensa desta arte. Ademais de explicar o seu nulo impacto ambiental, os mariñeiros galegos levaron unha mostra dos seus aparellos para que os integrantes da Comisión Europea puidesen comprobar a fragilidade das redes, que apenas deixan capturas accidentais doutras especies. A primeira das xuntanzas co presidente da Comisión de Pesca foi do máis alentadora, xa que o propio presidente Alain Cadec sinalou que a Comisión votará en contra da prohibición do xeito. Boas sensacións tamén tras a reunión co director xeral de Asuntos Marítimos da Unión Europea e o xefe da Unidade de Conservación e Control da Pesca. Os dous mandatarios amosáronse moi receptivos ao comprobar a realidade desta arte, da que non tiñan recibido información ata o momento. A este respecto, no momento de elaboración da proposta, o Goberno español non formulou ningunha alegación relativa ao xeito, polo que foi incluído de xeito xenérico co resto das redes á deriva. Ás mensaxes de tranquilidade dos representantes europeos súmase o retraso do debate da proposta que finalmente non se levará a pleno ata o 21 de xaneiro. Un motivo máis para o optimismo deste sector, do que depende a economía de máis de 1000 familias galegas. Esta prórroga outorga ao sector unha maior marxe de manobra para seguir organizándose e protagonizando concentracións como a celebrada a pasada semana en Rianxo. Daquela, os representantes da flota xa amosaban a súa esperanza de que Bruxelas dese marcha atrás, algo que agora parece máis posible. As esperanzas nunca se perden, habrá que luchar polo tema e non deixalo morrer, eso sobre todo. Creo que é algo que en isto sí coincidimos, todos estamos seguimos a mesma línea e eu creo que en Europa se van a dar conta de que hubo aí un pequeno gazapo e que esta arte pues, ten que seguir como hasta ahora se viña traballando con ela. Son desconocimentos, falta de información que creo que foi o que realmente faltou. Incluso aquí nas nosas federacións e confradías igual se esperou moito a última hora por falta de información, que son cosas que pasan, nunca nos damos de conta hasta que chega e cando chega a última hora pois é cando se tratan de facer estas cousas, pero bueno, tampouco nunca se pensou que podía suceder o que realmente temos medo a que suceda e por suposto esperemos que non suceda, porque senón faceremos o imposible para que iso non pase, desde logo, e queremos dar aquí, por eso estamos aquí, eu creo que neste caso, tanto as forzas políticas todas de aquí de Galicia, como incluso nacionales, que si estamos a favor desto, é unha cousa que é unánime, que en eso sí que estamos agradecidos a todas as forzas políticas, e nós, como defensores da pesca, pois estaremos aquí, a faceremos e chegaremos onde faga falta. O rianxeiro Francisco Alcalde seguirá á fronte do Consello Regulador do Mexillón. A súa foi a única candidatura presentada para presidir o órgano que regula a denominación de orixe protexida do bivalvo. Os socios apoiárona por ampla maioría, así como as candidaturas do resto dos vocais do Consello, ao presentarse tan só unha por cada cargo. O proceso todo das eleccións desenrolouse con total normalidade, con total transparencia, e afrontamos esta nova etapa con a maioría dos cargos renovados e con moita ilusión tamén. Son moitos os retos e proxectos con que Francisco Alcalde asume a renovada presidencia do Consello Regulador do Mexillón de Galicia. Entre os principais destaca a necesidade de elaborar un novo regulamento, xa que o actual data do ano 2000 e de seguir traballando para a consolidación da DOP. O primeiro que temos que levar a cabo, lógicamente, é a elaborar o que é un novo regulamento, non? Xa que o que temos é do ano 2000,
bueno, está desde logo bastante anticuado, un pouquiño obsoleto realmente cas necesidades que ten a día de hoxe o que é o Misión de Galicia. Por outro lado, pois está claro que é a consolidación da denominación de origen protexida. É certo que durante estes 4 últimos anos bueno, pois fixemos o que é un cambio significativo, non? É dicir, pasamos de non ter ningunha a 40 empresas, etc., etc., pero iso non é suficiente, non nos conformamos. Entonces, o que necesitamos é un maior número de membros en cada unha das súas fases. É dicir, necesitamos unha maior incorporación do sector produtor e, desde logo, contamos tamén co apoio de máis empresas. Os avances en investigación para minimizar as consecuencias da toxina e a loita contra a competencia desleal ocupan tamén un lugar destacado na axenda do reelixido presidente. Por outro lado, está claro que outro dos objetivos é a investigación, é dicir, desde o Consello Regulador, fortalecer o Departamento de I+D+I deste Consello Regulador e apostar pola investigación principalmente pois polo que nos está afectando que é a todo o sector, que é o tema de toxinas, non? E despois, bueno, pois, o cuarto objetivo é continuar o que é a nosa tarefa de loita contra o fraude e os produtos mal etiquetados do mesillón, non? Precisamente un dos principais problemas que ameaza o sector é a inminente entrada en vigor da nova normativa europea de etiquetaxe dos produtos de alimentación, que non inclúe as conservas. O non ser preciso identificar a orixe do produto, consideran dende o Consello que se está a amparar legalmente unha fraude ao consumidor. O que vai a pasar que a partir do 13 de decembro deste ano 2014, pois todas as conservas de pescados e mariscos e transformados procedentes de terceiros países que entren na Unión Europea pois non estarán obrigados a indicar, entre outras cuestións, nin a orixe nin a especie. Isto que estou comentando é algo surrealista, é dicir, é moi difícil de entender non somente por parte dun sector, sino tamén por parte dun consumidor, non? Porque desde logo a primeira consecuencia que vai a haber é a invasión de conservas procedentes de terceiros países que entren na Unión Europea e que lógicamente, o consumidor as verá como se fosen europeas, porque non van a indicar a orixe, non? Entonces, eso vai traer primeira repercusión negativa ao consumidor. Primeiro, porque estará cego de información a hora de adquirir un produto. Segundo, está claro que os produtos do Mar de Galicia se van a ver desprotegidos, non? Frente ao produto foráneo, non? E terceiro, tamén as empresas que están traballando honradamente produtos locales de calidad que van ver como van a sufrir unha competencia desleal. A este respecto, o Consello remitiu un escrito á Unión Europea solicitando a inclusión das conservas no regulamento de etiquetado, polo que agardan que a súa proposta de modificación se faga efectiva antes do 13 de decembro. Na nova etapa que está por vir, a alcalde volve facer un chamamento á unidade do sector para sair adiante nun momento bastante complicado para os mexilloeiros que veñen encadeando malas campañas por mor das mareas vermellas. A situación do sector está condicionada durante os últimos anos, entre outros factores, pola continuidade de peches que está habendo, peches administrativos condicionados principalmente pola marea vermella. Nestes momentos, está a gran maioría, prácticamente todos os polígonos de mesillón todos abertos, é o que se intenta, entre comillas, salvar unha difícil, agora na campaña da Navidad, salvar o que é un pouquiño a campaña de todo o ano, non? Moi difícil, moi tarde, porque prácticamente o que é o sector produtor botou todo o ano prácticamente sin traballar, e o que é o sector transformador está intentando apurar ahora as últimas horas tamén o que non se traballou durante todo o ano. Dicir que vimos de pasar 2 anos nefastos, do ano tamén 2013 moi condicionado tamén polos peches, e este ano 2014, aunque queda solamente prácticamente o mes de decembro, tamén vai ser un ano bastante nefasto, pero vamos a esperar 31 de decembro para poder facer unhas valoracións máis acertadas, non? Pois che digo, principalmente negativas e condicionadas pola maioría dos peches que tuvamos ao longo de todo o ano. Se a situación dos peches, a iso lle sumamos tamén o que é a desunión que hai en todo o sector tamén, no sector produtor, non? Que, desgraciadamente, as asociacións, cada unha polo seu lado, se a iso lle sumamos, está claro, tamén os problemas que temos de produtos mal etiquetados, problemas de fraude que temos de mesillón foráneo que fan competencia desleal,
o que é o mesillón galego, non? Enganando ao consumidor, pois está claro que a situación do mesillón de Galicia non está pasando polos seus mellores momentos, non? Por eso o que pido é un pouquiño de, entre todos, un pouquiño de esforzo para intentar o que é solventar esta situación. Arredor das 12:30 da mañá do luns comezaban a entrar no porto de Tragobe as primeiras embarcacións que inauguraban a campaña da Vieira. En total, 24, na súa mirande parte pesqueiros con base en Cambados, aínda que tamén se sumaron 5 doutros portos arousáns, sobre todo en Rianxo. O límite de capturas por xornada quedou fixado en 3 toneladas, unha contía que a diferenza doutras ocasións. Estás a repartir cada día entre o número de mariñeiros e embarcacións que saen a mar. Na primeira xornada fixáronse en 45 kilos por tripulante, aínda que houbo barcos que non lograron acadar os topes. A diferencia deste ano é eso, que cada día se vai a poñer o tope en función das embarcacións que haya. Normalmente vai sair un tope global de 3.000 kilos e hoxe toca ya 45 kilos por home. Son embarcacións de 2-3 homes, entre 90 e 135 kilos por embarcación teñen hoxe. O selo primeiro día as embarcacións tardaron algo máis do habitual en volver a porto, polo de agora non lanzan as campas ao voo. A Vieira é de moi boa calidade, pero aínda hai que agardar uns días para poder valorar o que dará de si o recurso. Custa facer un pouco o tope, o tamaño é bo, pero non hai, non é, o problema é que tamén é o primer día e o mellor andan buscando zonas e tal, pero bueno, polo demais estáse tanteando tamén. Mañán se poderá facer ao mellor unha valoración diferente. Tras a depuración e visceración da que se encarga a planta de mariscos Beiro, en 2 días as vieiras están no mercado. Nestas semanas destinarase o groso a conxelar, xa cando se acheguen as festas de Nadal canalizarase a meirande parte en fresco. Empezar a principios de mes, pois non é o consumo non é como dentro de 15 ou 20 días que todo o que capture xa se vende, se conxelará parte da produción. A marcha da campaña dependerá tamén de como respondan outras artes, o que variará o número de embarcacións que se dediquen á vieira e con el o reparto das cotas. Se andan sobre 24, 25 embarcacións, pois manterás este cupo. Se suben, se hai máis embarcacións, pois baixarás un pouco, pero bueno, hai que ir vendo como tamén están outras artes, porque hai embarcacións que se están dedicando a outras artes e se están defendendo ben noutro sector, pois non veñen aquí a vieira. Os prezos, como os últimos anos, 4 euros por kilo de vieira descargada. A maioría dos compradores que estes días se achegan ata as prazas de abastos da comarca comezan a comparar prezos coa vista posta no Nadal. Agora estáse vendendo un pouco de marisco, xa empezan a conxelar. Bueno, mantéñense, a centola está a 20 o kilo, a nécora pequena a 14, 15, despois máis grande a 25. De momento, aínda son poucos os que comezan a levar a materia prima para os menús que servirán nas súas mesas nas datas sinaladas, posto que a maioría prefire pagar máis e comprar o marisco fresco, a pesar de que o prezo de algunhas especies pode chegar mesmo a duplicarse. Pois depende se hai mal tempo ou se as capturas da centola, por exemplo, non son moitas, suben, pero bastante, o doble casi. Gastar máis o día propio deso que non o día antes nin 2 días antes. Cómese mellor fresco que congelado, bastante mellor. Ainda que suba o prezo? Aunque que suba o prezo, é igual. Bueno, non congelar non me gusta, prefiero comelo ainda que sea despois, pero congelado non me gusta. Non porque durante o ano cómese bastante marisco, e o día de Nochebuena, pois, si se pode pasar, non vamos a pagar tamén justos por voluntades, non? Por ser día de Nochebuena. Na nosa casa comprábamos, como non somos moito de marisco, pois o bacalao. Entonces o bacalao cómpralo calquera día. Mentres que as vendas de marisco non se dispararon polo momento, e o peixe, especialmente o pequeno, o que ten maior demanda. Badeixo agora está na época, badeixo, lenguado, lubina, todo, bueno, e depois todo o pequeno, rapante, que está agora moi ben de precio tamén, os peixes agora baixaron. O peixe máis barato é o que mellor se vende, porque a xente prefere gastar menos e así.
En canto aos prezos, o mal tempo dos últimos días provocou unha lixeira suba nalgunhas especies, aínda que a maioría dos compradores non notan diferenza e mesmo atopan algunhas especies máis baratas. Moi económico, depende no produto. Os precios, bueno, porque hoxe non hai moito pescado, pero normalmente están máis ou menos, como sempre, un pouquiño máis caro. Eu non noto subida ninguna, ao contrario, hai 2 meses e iba todo máis caro. Agora o pulpo a 7,50, hai 2 meses iba carísimo, que iba a 9 e a 10. Así que non, eu está ben. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Nas próximas semanas, Portos de Galicia iniciará a renovación da escalinata de Santomé e os locais que arestora empregan varias escolas deportivas e acollen tamén diversas actividades lúdicas e formativas. O deterioro das instalacións actuais levou o Concello a solicitar a intervención do ente público, que reemplazará a cuberta, mellorará vestiarios, acondicionará a praza e apuntalará toda a estrutura. O que vamos a facer é reforzar a actual estrutura da instalación e, por suposto, repoñer despois tamén o enlausado superior e outra serie de actuacións. Tenía algún problema de corrosión de las armaduras, pero bueno, tampouco non era un peligro, non parecía un peligro inminente. Se cambia porque es mucho más barato cambiarla que renovarla. Renovarla podría ser fácilmente 3 o 4 veces más caro. Además, se habían metido unos refuerzos en su momento, que eran unos pilares y unas viguetas que eran muy molestos y que hoy en día con la losa alveolar, que es bastante económica, pues sobra andar con esas incomodidades. También se aprovecha, se reorganizan un poco los vestuarios, se renueva la instalación eléctrica y la instalación de agua. No exterior, as obras de mellora buscarán igualar a imaxe da praza co deseño que se está a seguir na rehabilitación de todo o conxunto histórico da vila. Esta plaza, pois unha plaza de hormigón, non tiña en este momento pois a vistosidade que ten a calle e entendíamos que un dos obxectivos é continuar con esta renovación das calles adaptando con materiales nobles, non con pedra, madeira, forxa. En este caso, pois a plaza vai se sustituir ese hormigonado que hai por unha lousa de pedra que vai a ir moito mellor co entorno. Mentres duren os traballos de 2 a 3 meses, segundo cálculos de Portos de Galicia, os servizos que prestan estas instalacións trasladaranse a dependencias do Concello e Portos, o Club de Piragüismo pro Pombal e os usuarios de vela pro Porto de Tragobe. Aquí están albergados varios clubs náuticos, está o Club de Piragüismo, están clubs tamén de vela, de embarcacións tradicionais, e a verdade é que é un pouco incómodo para eles porque hai columnas e, polo tanto, pois ahora o que se vai intentar é facer unha instalación sin columnas, polo tanto é moito máis cómodo tamén para o desenvolvemento da actividade deportiva en xeral. Segundo explican dende Portos, a actuación contará cun orzamento próximo aos 130.000 euros, que se suma ao recente investimento no paseo marítimo para solucionar as fochancas provocadas polo mar, actuación, por certo, que xa está rematada. Con independencia dese afundimento, que xa se reparou, eran 2, me parece, se sigue comprobando no resto do espazo circunstancias, está facendo unha revisión, digamos, rutinaria, e se xurdira algunha circunstancia desa, como ben sabe o alcalde, como falamos no seu día, pois procederemos a esa reparación. É o que queremos. O grupo Linamar é unha empresa depuradora e comercializadora de moluscos bivalvos vivos punteira no mercado. A súa sé principal, de máis de 7.000 metros cadrados, está ubicada no Peirao de Tragobe, onde depuran, de xeito vertical con bins, varios produtos das rías galegas. Bueno, que Linamar é unha empresa que hemos tentado sempre innovar, dar calidade, diferenciarnos da competencia, ter unha marca presente no mercado, que hoxe en día é bastante complicado, sobre todo cun produto fresco como é o mexillón, non hai marcas feitas, non? Entón, a nosa aposta sempre foi por facer unha marca de calidade, e que a xente cando se levara un kilo de mexillón de supermercado ou de onde fora, que dixe, pues mira, é de Linamar, non?
Linamar comercializa ameixa xapónica, berberecho, ostras, percebes, caramuxos e, sobre todo, mexillón. A máis da súa presentación en fresco nos envases tradicionais, esta empresa cambadesa aposta por novas formas de envasado máis cómodas, hixiénicas e que permiten alongar a vida útil do produto. O que se trata dunha nova liña de traballo onde as mellores partidas de mexillón que entran na depuradora facemos un tratamento, quitamos o pelo, ese pelo co que se adhiere as rocas. E o que se trataba con este produto era un pouquiño de conseguir eso, non? De chegar aos mercados e de maneira que o mexillón estivese máis limpio, que non tuvese viso, que pudiese estar envasado nunha bandexa herméticamente cerrada, cunha mezcla de oxígeno e CO2, vale, que é o que se chama envasado en atmosfera protectora, e desta maneira podíamos facer que o produto tivera unha vida útil máis longa. O feito de garantir a vida do mexillón ata os 10 días posibilita a esta empresa chegar a novos mercados potenciais. Arestora venden a máis de no mercado nacional a países como Francia, Portugal, Italia, Alemanha, Suiza e máis recentemente China e Exipto, pero non poñen límites á súa futura expansión global. A ventaxa que temos nós con este produto é que, con respecto ao que é a malla tradicional, o ter os 10 días de caducidade, sí que todos os países nos que podamos chegar que a logística supoña 3 días, podemos facelo, así que non descartamos nada. Nos, pois, pa diante, bueno, evidentemente os países que non son comunitarios é un poquinho máis complicado, os requisitos son bastante difíciles, e bueno, hai que ir pouquiño a pouco, pero non descartamos nada, o sea, donde podamos levar o mexillón de Galicia, está claro que o vamos a levar. Tanto no mercado autóctono como na diáspora, sobre todo por tratarse dun produto alimenticio, é fundamental ofrecer un produto con garantías. Así, Linamar destaca a súa aposta decidida pola calidade certificada con varios marchamos. IFS, BRC, Friends of the Sea, temos tamén Galicia Calidade, denominación de origen protexida Mexillón de Galicia. Hai que telos. Xa non a nivel interno, porque a nivel interno sí que repercuten moito na túa organización, na forma de facer as cousas, son moi interesantes. Pero a nivel externo, evidentemente, pois cada un repercute dunha maneira, depende do mercado onde estés, depende de moitas cousas. O distintivo Galicia Calidade, pois por suposto, todo que sea Galicia, pois sempre un distintivo super interesante telo, non? O sea, a xente ten que, e sobre todo, cando no tema do mexillón estamos falando de que hai mexillóns foráneos como pode ser o de Chile, incluso de China, de moitos sitios, ter ese distintivo Galicia Calidade pois te dá unha seguridade máis. O selo Galicia Calidade certifica a orixe e a trazabilidade destes moluscos, o que aporta garantías tanto ao consumidor final como ás grandes cadeas de distribución. De feito, Linamar vende ca súa marca de seu e fabrica tamén a marca branca das máis destacadas cadeas de supermercados de España. Sempre dá unha garantía, non? Hai moito e máis caro coas cousas, entendes? Entón, o ter ese sello, pois sempre dá unha garantía de que ese proveedor, no caso dos distribuidores ou de tal, que somos neste caso nós, pois temos, o sea, estamos avalados. Entón, eso a eles sempre lles axuda, non? A tomar decisións. Con esta aposta decidida pola calidade, o Grupo Linamar prevé seguir ampliando a súa carteira de produtos co fin de adaptarse ás novas necesidades do mercado e ao ritmo de vida actual. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.